Procedimento de colocación e cuidados da sonda vesical. Medios materiais. comprobar a identidade do paciente, respetar a súa intimidade, informar do procedimento a realizar, solicitar a súa colaboración, identificar aos profesionais colaboradores, comprobar as súas alerxias, desenvolvemento do procedimento, colocar ao paciente en decúbito supino, sempre que o seu estado permita, coas pernas lixeiramente flexionadas, Realizar higiene de mans seguindo protocolo e colocarse luvas non estériles. Comprobar que a auga estea morna e verter un pouco a chorro sobre a resión senital de maneira que discorra no sentido pubisano. Ensaboar cunha esponsa os pregues inguinais, o vello pubiano, o pene, o escroto e, en último lugar, o ano. Aclarar pertendo auga co prepucio retraído no mesmo sentido. Secar con gasas no mesmo sentido. Secar as toas externas con toalla. Unha vez preparado o meato, cubrir con gasa estéril ata o momento da sondaxe. Colocar a bolsa colectora no soporte e poñela por debaixo do nivel da vexiga do paciente. Técnica estéril Colocar un pano estéril sobre a zona pubiana para crear un campo estéril. Comprobar a integridade do balón da sonda insuflando 10 centímetros cúbicos de aire. Desinchar o balón unha vez comprobado. Pida que lle abran o envoltorio da sonda e lubrico o catéter abundantemente, dende a punta aproximadamente un terzo da longitude de lubricante estéril. Se ten lubricante urolóxico anestésico, pode introducilo dentro do meato urinario, deixando actuar dous minutos. E coloque o pene en posición vertical ata introducir 7 ou 8 centímetros da sonda. Coloca agora o pene en posición horizontal e siga introducindo a sonda ata que reflúa a orina. Avanzar uns 5 centímetros para asegurar a colocación da sonda en vesiga. Inflar o globo con 8 ou 10 centímetros cúbicos de auga destilada. Retirar suavemente a sonda ata notar resistencia para asegurar o seu ancoraxe na unión da vesiga coa uretra. Fixar a sonda na parte interna da coxa para evitar o movimento de tracción uretral. Nos pacientes medulares ou cun baixo nivel de conciencia, fixarase no abdome para evitar úlceras por presión. A bolsa colectora quedará fixada no soporte e debe manterse sempre nunha posición algo inferior á vesiga do paciente, sen tocar o chan desbotar o material seguindo as normas de xestión de residuos e lavar as mans seguindo o protocolo. Para máis información, consulte os detalles específicos no procedimento escrito.